Así de ilusionados se amosaban os nenos de infantil do Colexio de Frións coa visita virtual de Papá Noel. Mediante videoconferencia tiveron ocasión de saudalo e lembrarlle as súas peticións de cara á noite máis máxica do ano. Para Papá Noel, yo le voy a pedir al neno comer arenditas como Shale. A mí cartas de Pokémon. Yo dije que me iba a traer una cocina de rosa. Y después me dijo que me la iba a traer. Un bebé lloró del unicornio. Una caja de Pokémon y llena. Y tengo una caja ya. ¿Vas a hacer dúas ahora? Sí, y esta tiene 33 cartas. Una sirena. Barbie. Dende Laponia, Papá Noel comprometeuse a cumprir todos e cada un dos encargos, sempre cos nenos cumpran tamén a súa promesa de portarse ben durante todo o ano. Que me dixo que me no iba a traer. Porque te portaches moi ben, non? Sí. Te portaches ben ou moi ben? Esta actividade, impulsada pola Concellería de Novas Tecnoloxías, enmárcase na programación de Nadal do Concello a través dun convenio coa Rede de Aulas CEMIT de Galicia. Unha actividade máis dentro do conxunto de actividades que facemos en este Nadal, en este caso pois ca colaboración da Concellería de Novas Tecnoloxías do Concello e ca Rede de Centros de CEMIT de Galicia, pois conseguimos que 80 rapaces do Concello, dos colexios de Frións e do Colexio García Ballón, pois que puderan falar directamente con Papá Noel desde a Laponia. Tras a visita dos escolares de Frións, tocoulles a quenda aos alumnos do Colexio Ballón. Prevese que en vindeiros anos poidan participar todos os centros educativos do municipio.